Hola, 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 hola. Muito bom dia, pessoal. Lindo vídeo da Croácia, do destino que vamos viajar hoje. Aquí fala o Rafael Galán, do equipo comercial da Surlands. Muito bem-vindas, muito bem-vindos ao nosso webinar. Realmente, como están falando aí no chat, un destino maravilloso, un destino realmente muito interesante, sobre todo para ese pasajero que ya viajó para Europa, que ya conoció París, que ya fui para Italia, que ya fui para Londres, incluso para España, e que está procurando novos destinos dentro do bello continente. Então, realmente, este tour que vamos no que vamos a viajar hoxe, en noso webinar en portugués, é Croacia, Eslovenia, Bosnia e Montenegro, toda arrellao da costa do Adriático, é realmente un destino topi para recomendar, para sugerir aos nosos pasaxeiros na agencia de viagens, na operadora de turismo. Então, realmente, fiquen atentos porque é un itinerario moito interesante, con moita cultura, con moita natureza, con moita historia e tamén moito máis accesible a nivel económico que outros destinos do norte da Europa. Entón, achamos na Surlands que realmente é un itinerario e un destino moito recomendável para pasajeiro brasileiro. Então, vamos comenzar, como sempre. Cualquier dúbida poden facer a través do chat. Estamos a total disposición e tamén relembrar que este treinamento fica grabado e depois colocamos en noso canal de YouTube, que se hoxe asesaron ao noso site terán comprobado que temos mudado toda a identidade visual das Surlands a unha identidade moito máis moderna. Estamos completando 40 anos e de aí o lanzamento do novo site no que poden ver todos os programas 2023 e 24. Entón, vamos lá, vamos comenzar con noso treinamento de hoxe. Croacia, Eslovenia, Bosnia e Montenegro. E como falei agora mesmo, sí, vamos gravar e colocar en noso canal de YouTube. A ciencia apoia e proba que viajar é bom para o corazao. Sen dúbida, nós que traballamos en turismo, unha profesión linda demais, non? Facer felices aos demais en nos viagens. Sen dúbida, viajar é bom para o corazao. Cuanto todos máis viajamos, máis abrimos a mente e moito máis felices ficamos. Sen dúbida, este anónimo moito inteligente, a ciencia apoia que viajar é bom para o corazao. Bom, noso tour Croacia, Eslovenia, Bosnia, Montenegro está incluído dentro da nosa programação de roteiros regulares pela Europa. Quer dizer, esa nosa programação carro-chefe na Surlands, nosos ónibus, noso produto, como ya falamos, relembrando un poquinho, con fantástica relación custo-beneficio, con moitos paseos inclusos, con tasas turísticas incluídas, todos os transfer, café da mañá buffet, todas as visitas con auriculares, en fin, as características que vocês já saben que diferencia o produto Surlands de outros produtos de outros fornecedores tour operadores europeos. Aproveitamento máximo durante todo o tempo do roteiro, lógicamente. Vamos a viajar en nos ónibus, visitamos os diferentes países, diferentes cidades, pontos turísticos, pelo que aproveitamos moito ben o tempo que estamos facendo o tour. Como sempre, gustamos falar nas Surlands. Información verdadeira e completa. Todo o que está escrito no caderno se cumpre 100%. Muito importante, sempre imprimir o PDF para o pasajeiro, entregar a documentación e sempre para que o pasajeiro sepa exactamente o que comprou. É moito importante. Lógicamente, transporte garantido durante todo o itinerario. Chao, roteiros de ónibus, vamos viajar sempre en noso ónibus de última geración, con wifi gratuito, janelas panorámicas, poltronas reclináveis, con todas as comodidades para facer todo o noso trayecto. Mesmo así, o itinerario que vamos ver hoxe, as distancias de ónibus son moito curtas, por iso é un destino moito cómodo para coñecer moito en pouco tempo. E noso ponto máis forte, ¿no? Guía acompañante en portugués durante toda a súa viaxe. Isto, como sempre, destacar. A Surlands é o único tour operador que garante todas as saídas do caderno Europa con guía acompañante falando portugués. Isto é moito importante. Gracias a Deus, o noso volumen de pasajeros brasileiros é moito alto e podemos garantir sempre con guía falando portugués. Então, non precisan preguntar. Cualquier data de saída, cualquier roteiro de noso caderno Europa é sempre con guía falando portugués. Moito importante. Precisamos de máis alguma coisa? Non, vamos comenzar o noso tour. Como falábamos, dentro da programación Europa.
pasado Europa 2023-24, que relembro ya ten a disposición en nuestro nuevo site surlanch.com. Ahí ya ten toda a programación en PDF, en Word, todo en portugués, que ya pueden reservar, pueden solicitar reserva para su operadora, pueden mexer no site, ver a disponibilidad en todos los roteiros, paisar todos los itinerarios, como falaba en PDF, en Word, entonces ya toda a programación en Europa, ya a total disposición de vocês. Bueno, vamos a comenzar o noso tour, como falei, Croacia, Eslovenia, Bosnia e Montenegro. Vamos a visitar 4 países neste itinerario, realmente muy interesante. E comenzamos falando un poquinho da gastronomía. Por exemplo, aquí temos vamos a falar da região do Adriático. Então, realmente é uma região com muito bom clima, com muito un clima muy parecido con España, con Portugal, con Grecia, con Italia, un país muy mediterráneo y también con una culinaria, una cocina muy interesante y que también vamos a poder saborear si viajamos para cualquier uno de estos países. Por ejemplo, aquí en Croacia. En Croacia, aquí estamos viendo na tela o sarma. ¿Qué es o sarma? O sarma, na realidad, es una mistura de un prato turco. Sarma significa en turco envoltorio ou bandagem, é uma iguaria que é preparada no inverno, sobretudo, e são, como están vendo, boliñas de carne, que pode ser carne bovina, carne suína, carne de vaca ou incluso combinan as tres. Les colocan arroz, especiarias e todo envolto nunha folla de repollo. Pode ser de repollo ou pode ser de viña, que é de unha planta chamada de bokvika, e que se aceda por 6 a 8 semanas. Entonces, realmente por eso tiene un sabor a sarma un poquinho ácido. Es por eso que les llaman de comida para corajosos. Y es muy típico no solo en Croacia, sino también en Rumanía. Ahí estamos viendo el sarma. Tenemos un plato típico de Eslovenia, el strugi. Estamos viendo ahí. Strugi es un bolo de farina, el escovinquente recheado con noces cremosas o queijo cottage. Realmente una delicia, este strugi. Tenemos otro plato de Bosnia, por ejemplo, el burek. El burek es un plato dos máis típicos do país. Se destaca por ser un plato tamén turco. Estamos falando ya de unha región na Europa ya moito máis perto destes países da fronteira entre Europa e Asia, por eso ten moita mistura tamén de sabores. Prato turco, máis con esta variedade típica da Bosnia. ¿Qué es el burek? Es una masa follada que tiene un recheio de carne y queijo. También puede incluir espinafre. Realmente es un sándwich pequeño, muy culturoso, que realmente vamos a poder encontrar en cualquier barcino de rúa, cualquier barraquiña, y vamos a poder experimentar en cualquier momento. Incluso en las propias padarías, ahí en la Bosnia, vamos a poder encontrar una mordida muy rica, muy saborosa de carne e queijo y realmente muy delicioso el burek na Bosnia, que vamos a visitar. Y por último, o cuarto de los países que vamos a visitar, Montenegro, vamos a poder experimentar el popeci. El popeci es un filé de carne enrolado con queijo kajmak, que es una variedad de queijo muy típica da región, y de presunto presut. Todo esto, queijo e presunto, está frito y está enrolado en esta especie de rolo de carne. Está también muy legal. Están viendo cocina muy interesante, muy saborosa, con mucho sabor, con muy rica, muy legal. También toda la gastronomía. Bueno, falando un poquinho da gastronomía dos 4 países, vamos agora sí a comenzar o noso itinerario. Noso itinerario de Croacia, Eslovenia, Bosnia e Montenegro comeza na Ljubljana. A Ljubljana é a capital da Eslovenia. E aquí neste primeiro día, como sempre, chegamos, transferín, sempre incluído, lógicamente, traslado e acomodación no hotel. Como sempre, lembrando, hotelería da Surland, sempre 4 estrelas, sempre central e ben localizado. Hotelería de cualidade, servizos de cualidade. Llegamos en Ljubljana, capital da Eslovenia, unha cidade que foi recoñecida pela Unión Europea como capital verde no ano 2016. E por qué?
realmente é moito interesante este fato. El 46% da área da cidade é coberta por florestas nativas. Prácticamente a metade da cidade é floresta. Então, realmente é unha cidade moito verde e é un exemplo de cidade sustentable. Então, é por iso. Llegamos na Eslovenia, comenzamos noso tour na Eslovenia, mesmo que o país maior dos que vamos a visitar a Croacia, noso tour comeza na Eslovenia, na Ljubljana, efectivamente. Eslovenia que é un país interesante. Por qué? Porque tenemos algunhas curiosidades. Por exemplo, Amel na Eslovenia é unha iguaria, é un país con máis de 90.000 apicultores, tá? Moito importantes as abellas. Tamén é un país con moitas cavernas, ten máis de 10.000 cavernas. Entón, realmente abundan as cavernas, mas tamén abundan os ursos que habitan dentro das cavernas. Por iso, se recomenda moito non aproximarse moito ás cavernas porque podemos encontrar un urso dentro das propias cavernas. Outro fato interesante é que existen máis de 46 dialectos diferentes. Vamos ver ao longo do treinamento que é unha região da Europa con moita mistura, con moita historia e que realmente mesmo que são países de un tamaño moito menor que outros países do resto da Europa, como España, Francia, Alemanha. Estes países son moito menores, mas aquí na Eslovenia están vendo existen máis de 46 dialectos diferentes. Realmente é un fato moito interesante en un país tan pequeno. E tamén nós que somos latinos, brasileiros, españoles, lógicamente, que gostamos moito do contacto físico, do bello cando presentamos a outras persoas, aquí nesta região do mundo un poquinho desconfortables. Nós que estamos acostumados sempre a dar moito bello, aquí as persoas cando se cumprimentan ou cando se despeden, simplemente apertan as mãos. Non é isto do abrazo que nos facemos aí, que tanto gostamos. Entón, aí pode incomodar se lanzamos un bello aí a cualquier esloveno, croata, bosnio ou montenegrino. Bueno, e temos na Eslovenia tamén a ponte Solkan, que a ponte Solkan é a maior ponte ferroviaria de pedra do mundo. É un fato tamén moito interesante. É un ponte de pedra construído a comezos do século XX, entre 1900 e 1906, que posúe unha extensão de 220 metros de comprimento. Moito interesante. E tamén temos a tradición, a lenda da Illa de Bled. Illa de Bled é un lugar que eles falan que se temos un casamento que ocorre na propia illa, então é moito duradouro. Quere dizer que se nos casamos aí na Illa de Bled, garantimos que o casal vai durar moito tempo junto. Mas para iso, o noivo debe subir os 99 graus que levan até a parte alta da illa, carregando a noiva en seus brazos. Então, se algún de vocês está pensando casar, pode ir para a Illa de Bled, carregar a noiva os 99 de graus até o topo e aí já garantimos un matrimonio, un casal duradeiro. Interesante esta tradición da Illa de Bled. É porque estes países ten moitas illas, depois vamos a aprofundar neste punto. Bom, faladas un poquinho das curiosidades da Eslovenia, comenzaríamos o noso tour. Já no día 1 llegamos e no día 2 comenzamos con a nosa visita panorámica. Visita panorámica, parte a bordo do ónibus, parte pedestre. Nestas cidades, nesta região da Europa, van a ver que prácticamente todas as cidades os centros son pedestres. Então, a maioría de paseos van a ser camiñando. Então, como sempre recomendo, vamos facer un tour, vamos camiñar moito, zapato cómodo, roupa cómoda, zapato de esporte. Temos que levar roupas leves para poder sempre camiñar e poder facer todo o paseo sen problema. Bueno, e vamos visitar en nosa panorámica de Ljubljana. Pois, por exemplo, a ponte do Dragao, construída en 1901, que foi incluso destruída, foi reconstruída a comezos do século XX, porque en 1895 foi destruída por un terremoto. Entón, eles fixeron unha das primeiras pontes de concreto armado da Europa. Por que se chama a ponte do Dragao? É unha lenda. Fala así. Jasón, junto con os argonautas, Jasón e os argonautas, matou
un dragão feroz e salvou a uma virgem que foi sequestrada. Então, as lendas locais falam que quando uma virgem cruza o ponte, os dragões balançam suas caudas. Então, é interessante esta lenda. Se uma virgem atravessa a ponte, estes dragões vão mover as caudas. É interessante. Uma lenda da Ponte dos Dragões de Ljubljana. Visitaremos também a ópera, com este estilo particular, estilo neo-renascentista, un estilo do século XIX, que se distingue por estos contornos imprecisos, neogóticos, unha mistura, podemos falar, entre neogótico e neoclásico, este estilo neo-renascentista. Aquí na ópera abriga el Teatro Nacional de Ljubljana, a ópera e o ballet. Temos os tres organismos dentro deste maravilloso predio neo-renascentista, a ópera. Visitaremos el castelo, aquí na parte alta da cidade, el castelo medieval. Está localizado nesa colina no centro da cidade. E, lógicamente, cando subimos até o castelo, vamos ter unha panorámica espectacular da cidade. O castelo de Ljubljana é un dos símbolos máis coñecidos da cidade. É moito interesante subir até o castelo. Unhas vistas espectaculares do todo o centro medieval de Ljubljana. Visitaremos tamén a Catedral de São Nicolau, estamos vendo aquí, con esa característica cúpula verde, e ten dúas torres gêmeas, temos esta daqui, temos outra do lado dereito, dúas torres gêmeas, que facen que esta igreja de São Nicolau seja moito reconocível desde cualquier punto da cidade. Está no centro, moito próximo do mercado e da prefeitura. Moito interesante. Então, de manhã, neste día 2, pasemos a panorámica de Ljubljana. Porque ya depois, na parte da tarde, vamos a sair de Ljubljana e vamos a ir para Zagreb. Vamos a completar, na parte da tarde, depois do almoço, unos 142 kilómetros, aproximadamente 1h30 de trajeto, o que falei no começo, as distancias, os deslocamentos entre as diferentes cidades, os diferentes países neste tour son super cómodos. No vamos a ter grandes etallos de ónibus. Neste caso, estamos 1h30 e estamos mudando de país. Estamos saindo da Eslovenia, estamos chegando na Croacia. Zagreb já é Croacia. Então, muito interesante. Zagreb, unha das cidades máis antigas da Europa. Hoy en día ainda mantén ese charme das cidades da Idade Media, como están vendo aquí no slide. É moito interesante Zagreb. Ten un pequeno funicular construído en 1891, que foi naquela época un dos transportes máis innovadores do momento. E moito clásica tamén a fonte Mandjusevac, que podemos jogar moito típico jogar a moeda dentro, como facemos na Fontana de Trevi na Italia. Entón, como falaba, deixamos Eslovenia, chegamos na Croacia. E, lógicamente, tamén ten algunhas curiosidades interesantes. Por exemplo, vamos a ver aquí un pequeno repaso das curiosidades da Croacia, un país moito interesante. Por exemplo, la illa de Kirkic. Como falaba antes, esta región ten moitas illas e illotes. Croacia ten máis de 1.200 illas e só 48 delas, 48 das 1.200 son habitadas. Imaginen a cuantidade de illas que ten este arquipélago que forma a Croacia. E a illa de Kirkic é a maior illa habitada da Croacia. Lógicamente, tamén unha das máis lindas. Estamos vendo que é espectacular esta illa de Kirkic. É moito interesante para visitar. Temos tamén a praia de Zlatni Rat, a máis famosa da Croacia. Lógicamente, como temos tantas illas e un lugar con bon clima, vamos a encontrar moitas praias tamén na Croacia. Vamos poder escoller praias para facer mergullo. Mas esta praia de Zlatni Rat está localizada na vila de Bol, que é na illa de Brač, outra das 48 illas habitadas da Croacia. E é famosa por esta forma puntuda da propia praia. Que acontece con esta forma? Que cada vez que muda a direção do vento ou da agua, muda o cor de acordo con os fenómenos meteorológicos. Então, realmente va mudando un poquinho de forma e de cor e de aspecto, según
según o vento, según as agua. Muito interesante, muito linda. Saída destes grupos con cuantos no máximo. Normalmente os ónibus son de 54 vagas, ónibus de 54 vagas. Como sempre, todas as saídas da Surland están garantidas. Isto é importante, ellos sí. Esfinge roubada, fato interesante. ¿Qué acontece con esta historia? Diocleciano, uno dos emperadores da antiga Roma, roubou unha esfinge para seu palacio en Split. Entón, como é este asunto? O Palacio Diocleciano, que é unha das principais atracciones da cidade de Split, depois vamos a ver, no peristilo você vai ver unha esfinge. Esta esfinge que estamos vendo no slide é egipcia original. O emperador Diocleciano trouxe do Egipto para adornar a entrada do seu túmulo. E é porque o emperador Diocleciano, mesmo sendo romano, ele enamorou destas terras croatas e foi lá a morar e a morrer. Então, ele incluso trouxe esta esfinge roubada do propio Egipto. É auténtica do antigo Egipto. É interesante este fato que este aí en Zagreb. E aquí estamos vendo a cura. Temos que falar, e é importante, que no comezos deste ano, en Croacia, ya a moeda oficial é o euro. Está dentro da Unión Europea e desde o 1º de janeiro já vamos a poder utilizar euro. Mais até 31 de decembro do ano pasado, do 2022, eles tiñan outra moeda que se chama a kuna. A moeda croata era a kuna. E a kuna, por que se chamaba kuna? Kuna é este animal nativo, autóctono da propia región onde está Croacia. Podemos falar que é parecido con unha doniña, e esta moeda, estas cunas, este animal, era moito valorizado nos antigos tempos medievais, entón moitos pagamentos facían con a pele destas cunas. É por iso que cando eles criaron a moeda propia, llamaron de cuna, para en homenaxe a este animalciño, parecido, como falaba, con unha doniña, que era tan valorizado na época medieval, que é tan importante nesta región europea. Entón, un fato tamén interesante. Mas, como falaba, já hoxe en día vamos a poder utilizar euro sen problema. A moeda oficial da Croacia desde 1º de janeiro deste 2023 é o euro, como no resto da Unión Europea. Aquí vemos a cúpula de São Pedro. Por que estou mostrando a cúpula de São Pedro, que está en Vaticano, está na Roma? É porque esta cúpula de São Pedro, tan característica, tan coñecida a nivel mundial, non sería a mesma se non tivese intervenido un croata. Por que? A cúpula de São Pedro esteve en perigo. Faz moitos anos descubriron unha rachadura e foi Ruđer Bošković quen suggeriu colocar 5 anéis de ferro concéntricos na cúpula de São Pedro e salvou todo o traballo de Michelangelo da ruína. E este señor, Ruđer Bošković, que salvou a cúpula de São Pedro, é croata. Entón, por iso tamén debemos parte da historia do Vaticano de São Pedro a este señor arquitecto croata que salvou a cúpula de São Pedro. E, lógicamente, aquí estamos vendo este cachorriño lindo da raza dálmata. Por qué? Porque os dálmatas, estes caes, estes cachorriños chamados dálmatas, ven da Dalmacia. E a Dalmacia é unha región ás margens do Adriático que comprende a Croacia e parte de Montenegro. Entón, ya sabemos hoxe, aquí neste entrenamento Surland, que o dálmata o nome é originario daqui, da Croacia, da región da Dalmacia, margens do Adriático. Estes caes dálmatas son nativos da área. E surgieron no século XVII, e por eso eles son chamados de dálmatas, da costa da Dalmacia. Dálmatas originarios da Croacia. Fatos interesantes de un país ben apaixonante, sen dúbida, a Croacia. Bom, fala das curiosidades, agora sí, nos o día 2, na parte da tarde, como estamos chegando, te lembro, chegábamos de Eslovenia, vía Ljubljana, llegamos a Zagreb, vamos a ter a acomodación neste primeiro día, llegaremos no hotel, para ya no día 3 tomar o noso café da mañá, lembrando, con Surland sempre café da mañá, buffet, e comezar a nosa panorámica de Zagreb. Que vamos ver en Zagreb? Bueno, vamos a hacer un paseo panorámico donde se destaca pues, la iglesia de San Marcos, o Teatro Nacional, a Catedral, o Palacio do Obispo,
e toda a cidade com muito charme barroco e toda a cidade alta com muito interessantes e pitorescos mercados ao ar livre. Zagreb está dividida, composta por tres partes. Katol, que es el centro de la Iglesia Católica, el Gradec, con o Parlamento e centro administrativo, e finalmente a Cidade Baixa, corazón comercial da toda Zagreb. Faremos o paseo panorámico de mañá e deixamos tarde libre para que o pasaxeiro posa disponer de tempo libre e visitar cualquier lugar que tenga gustado durante la panorámica. Aquí estamos viendo el centro de Zagreb. Bueno, vamos a visitar, por ejemplo, a Praça de São Marcos, localizada en área que llamamos de Gradec, ou Cidade Alta. Nesta praça de São Marcos está a igreja do mesmo nome, São Marcos, que foi construída en meados do século XIII, e na mesma praça é onde vamos encontrar a sede do goberno croata. Tamén o Parlamento e o Tribunal Constitucional. O Gradec, Cidade Alta, lugar de todos os estamentos administrativos do país. Igreja de São Marcos, Praça de São Marcos, veremos el Teatro Nacional, que inaugurado en 1895, está localizado na Praça da República y abriga este predio el Teatro Nacional, el Sala de Ópera y el Ballet Nacional da Croacia. Sin duda, tres estamentos aí no propio predio este amareliño que estamos vendo aquí na cidade de Zagreb. A mí me relembra moito o teatro de Belén do Pará. Non sei se temos alguna persoa de Belén do Pará aquí no treinamento, mas a mí me lembra moito o teatro lindo demais, o teatro de Belén do Pará, e este de Zagreb me relembra moito aquele teatro do norte do noso maravilloso Brasil. Bueno, visitaremos tamén a Catedral. Catedral, neste caso no distrito de Katol, templo católico dedicado a Asunción de María e São Esteban, e é o predio, o edificio máis alto da Croacia. Estamos vendo con estas agullas unha altura bastante interesante, en estilo gótico, ese edificio máis alto en estilo gótico ao sudeste dos Alpes. Está realmente moito interesante. Como falaba, toda esta panorámica facemos de mañá e na parte da tarde deixamos tempo libre. ¿Alguna dica, alguna recomendación para este tiempo libre? Pues visitar el cemiterio de Mirojog. ¿Por qué? ¿Por qué visitar un cemiterio? Lo digo a pregunta. Bueno, porque este cemiterio de Mirojog é considerado un dos máis lindos da Europa. Sorprende moito toda a imagen de fora con estas paredes cobertas con era frondosa e mostrando atrás as cúpulas do predio principal. É moito interesante, se destacan moito estas arcadas tamén, como falábamos antes, estilo neo-renacentista, e onde vamos a encontrar os túmulos de moitas personaxes ilustres da historia da Croacia. É por iso que é unha dica interesante para visitar e, lógicamente, un lugar tranquilo, sen dúbida. Bueno, deixamos día 3, visita de panorámica de Zagreb, tarde libre. No día 4 ya vamos a sair de Zagreb a bordo de noso ónibus e vamos a ir para Plitvice, unos 130 kilómetros, aproximadamente menos de 2 horas. Vamos a sair para un lugar maravilloso, que es o Parque de Plitvice, declarado Patrimonio Mundial pela UNESCO. Es un conjunto de lagos, de cachoeiras, de córregos, cercados por vegetação muito densa, e é patrimônio mundial. É um lugar lindo demais e considerado uma das mais belas paisagens naturais da Europa. E grande parte da sua fama se deve a este cor turquesa muito característico dos lagos. Es agua de lago, cor turquesa, e vamos a caminar pelo parque, vamos a fazer incluso un paseo de barco no lago principal dentro do Parque Plitvice, que é o lago Kojak. Então, realmente muito interesante. Aquí vamos ver unha segunda imagen. Están vendo estas cachoeiras aí en Plitvice. Isto non é só Amazonas, isto é Croacia. É interesante. Estamos vendo un país con moita cultura, moita historia, natureza, praia, en fin, ben interesante. Dica interesante este itinerario para pasajeiro que procura destinos diferentes. Bueno, visitaremos el Parque de Plitvice, Patrimonio Mundial,
E voltaremos para Sadar. Facemos neste día 4 un bate-volta até o parque. Facemos todo o paseio do parque, paseio de barco pelo lago e voltamos para Sadar. Efectivamente, natureza exuberante a que vamos ter no parque Plitvice. Moito interesante. Vamos a poder disfrutar dos lagos, da Belleta Sao e ya depois voltaremos para visitar Sadar y tenemos el jantar incluido. En este día 4 tenemos el jantar incluido no hotel. Perdón, de bate-volta no. Estábamos en Zagreb, Plitvice, Sadar. 1 hora e media más o menos de Zagreb até Plitvice, de Plitvice até Sadar, outra hora e media máis ou menos. Chegaremos en Sadar, como falei, almozo, jantar incluído no hotel, e chegaremos aquí a esta cidade, que foi un antigo asentamento iliriano, que surgiu há máis de 3.000 anos, moito interesante, monumentos góticos, renacentistas, barrocos, que testemunhan o pasado tumultuado da cidade. Unha das curiosidades é o número de parques nacionais. Sadar ten 4 parques nacionais. A cidade ten 1.200 km de litoral e máis de 300 illas e illotas. Sen dúbida, moito interesante. Chegaremos a tarde-noite do día 4, porque ya no día 5, que vamos facer? Vamos facer a panorámica de Sadar. Vamos facer a panorámica antes do jantar, neste día 4. Como falei, o jantar está incluído no hotel, mas faremos antes a panorámica. Visitaremos a igreja de São Donato. Aquí, como falaba antes, prácticamente toda a visita é camiñada pela cidade, porque como estábamos vendo no anterior slide, estamos vendo que aquí non poden circular ónibus. Realmente, a visita prácticamente completa vai ser con noso propio vehículo, nosos pés. Visitaremos a igreja de São Donato, estamos vendo aquí. Incluso vamos a ingresar no interior. Vamos a visitar a igreja de São Donato o interior e a catedral de Anastasia pelo exterior. E a visita termina na Praza dos Pozos. Esta igreja de Santo Donato, templo católico de inicios do século IX, e cuyos materiais usados en súa construción son moito antigos e ven do Fórum Romano, que já temos falado nos treinamentos da Italia. Estes materiais clásicos da antiga Roma facen que o lugar teña unha acústica, un interior moito especial e que en moitas ocasións eles utilizan para festivais de música aí na propia igreja de Santo Donato. Visitaremos el Órgao do Mar, interesante lugar. Por qué? Foi inaugurado en 2005, punto de encontro para turistas e tamén para moitos croatas, antes da cidade de Sadar, e estas características pedras brancas con estos degraus, e é interesante porque foran esculpidas estas válvulas que estamos vendo, estes buraquiños, son válvulas a través das quais a agua entra, el movimento do mar empurra o ar que é expelido por estos 35 tubos, ten estos buraquiños e ten 35 tubos que van emitindo sonidos. Van emitindo sonidos ao longo da costa, son 35 tubos. Entón, dependendo da velocidade e da forza das ondas, as armonías surgen sempre en forma diferente. Entón, é moito interesante ouvir estas ondas do mar, porque eles podemos falar que estes tubos, estes buraquiños, traducen as ondas do mar en música. Entón, por iso é un lugar moito visitado, a máis de todas as vistas espectaculares que vamos a ter do Adriático. El Órgao de Mar en Sadar. Bueno, facemos a nosa panorámica na parte da tarde, jantar incluído no hotel, pernoitamos en Sadar e acordamos no día 5 para comezar o noso 5º día do tour. Neste día, estamos vendo aquí o mapiña, va a ser moito interesante, porque vamos a visitar Sadar, Šibenik, Trogir, Split. Que vamos a facer? Bueno, neste tallo, neste día, o que vamos a facer é descer para o sul da Croacia. Sadar, vamos a completar 89 km até Šibenik, de Šibenik até Split outros máis ou menos 90 km e depois a chegada en Split. Están vendo
distancias muito interesantes para muito curtas, sen problema nenhum, unha hora prácticamente, nos deslocamos entre unha cidade e outra. Entón, vamos ver que vamos a ir descendo ao longo do mar Adriático para o sur. Están vendo a cantidade de illas que estamos vendo no mapa, o que falábamos antes. Croacia, lugar con moitas illas, só 48 habitadas. Bueno, comenzaríamos este día 5 visitando Šibenik. Unha hora desde Zadar, chegaremos en Šibenik, deixamos tempo libre. Recomendamos moito visitar a Catedral de Santiago, que é un dos emblemas da cidade e monumento máis característico e importante. Paradiña en Šibenik e continuamos para Trogir. Aquí Trogir, estamos vendo que linda cidade, e vamos a encontrar unha tranquila vila medieval, moito pintoresca, por estas rúas estreitas de pedra, e o porto, que é un lugar dos máis icónicos da cidade, moito lindo, moito legal para tomar unha cervelliña, para mirar as aguas transparentes e calmas do mar Adriático, e Trogir, que foi declarada Patrimonio Mundial pela UNESCO en 1997. Aquí estamos vendo algunhas imagens de Trogir, aquí vemos outra, que maravilla, toda a orla, podemos facer unha caminadilla. Están vendo centros medievais, moito ben preservados, con prácticamente pedestres, e realmente cidades lindas, como é Trogir, todo este paseíño pela marina, maravilloso. E chegaremos en Split, na parte da tarde, aí ya sí, unha cidade maior, que Trogir e que Šibenik, e aquí faremos un paseo Split, aquí Palacio Diocleciano, falábamos antes da Esfinge, agora vamos ver onde está. Vamos a visitar, moito interesante, todo o paseo a pé do centro, e visitaremos, sobre todo, o máis interesante, que é o Palacio de Diocleciano, que ele construyó para a súa aposentadoría. Relembramos que Diocleciano era un emperador romano, ele enamorou destas terras e foi lá para aposentar, e hoxe é un dos palacios romanos máis ben preservados. Toda a visita, vamos a ver o exterior e vamos a entrar dentro do palacio e vamos a visitar os porois de palacio, el templo de Júpiter e a catedral. Vamos ver cada un deles. Palacio Diocleciano. Visitaremos os porois do edificio do palacio. É interesante, era o armazén do palacio, e aquí, se alguno de vocês gosta da serie Game of Thrones, moitas das cenas de Game of Thrones foron aquí filmadas, aquí na área dos porois do Palacio Diocleciano. Visitaremos el patio do Peristilo. Patio do Peristilo, esa praza, como están vendo, praza central do Palacio, en torno da cual podemos admirar varios templos, e hoxe en día é un palco de teatro. Facen moitas presentacións de ópera clásica e obras de literatura antiga. Moito interesante asistir nun lugar con tanta historia a unha presentación teatral. E veremos tamén a catedral. A catedral, el edificio máis antigo, onde abriga o mausoleo do emperador romano Diocleciano, na propia catedral. Vamos a ver todo o complexo do Palacio Diocleciano. É unha visita super completa a que facemos en Split. Bueno, isto é día 5. Estamos vendo, visitamos 4 cidades. Conseguimos ver moito en pouco tempo. E já depois pernoitamos aquí en Split e continuamos con o día 6, no que visitaremos Split, Medjugorje, Mostar e chegaremos en Dubrovnik. Que vamos facer? Vamos continuar indo para o sul do país, para o sul da Croacia, desde Split até Medjugorje, na primeira etaxe, unhas hora e media. Están vendo, como falaba antes, distancias moito curtas entre un lugar e outro. Que é o que vamos ver en Medjugorje? Ese que é un lugar, hoxe en día, moito coñecido en Brasil. En Medjugorje, que temos que falar que está en Bosnia. Quiere dizer que vamos a sair da Croacia para llegar en Bosnia. Medjugorje es Bosnia. Vamos a ter que cruzar unha fronteira para llegar en Medjugorje. Que é Medjugorje? Eu sei que vocês saben, é o maior centro de peregrinação da região dos Balcãs. Mas, mesmo sendo un lugar moito coñecido, é un lugar non oficial da peregrinação pela Igreja Católica. Non é oficial,
mas ten moita procura e ten moitas persoas que queren visitar Bosnia, que queren para esta región dos Balcáns para visitar el santuario de Medjugorje, porque fala a lenda que tivemos unha suposta aparición da Virgen María no Morro das Aparições en 1981. Entón vamos a ir até Medjugorje, vamos a deixar tempo libre para entrar dentro da basílica. Incluso estamos vendo unha bandeira española. Medjugorje. Depois de Medjugorje, vamos a ir para o interior do país. Nos vamos a deixar atrás a costa e vamos para o interior. Vamos para Mostar. Continuamos en Bosnia. Medjugorje até Bosnia, pertiño, menos de 30 kilómetros. Media hora estamos lá. Estamos en Mostar. Que vamos a facer en Mostar? Bueno, é unha cidade ben interesante. Vamos a continuar aquí. En Mostar. Qué linda cidade, é reconocida pelo icónico Stare Most, que é esta ponte. Stare Most é unha ponte medieval, un ponte de arco, como estamos vendo aquí no slide, construído após a guerra. E temos tamén que falar de guerras no século pasado en toda esta región da antiga Yugoslavia. Sen dúbida, moito nos lembraremos daqueles tempos complicados, mas hoxe en día son países super tranquilos. Aquí en Mostar vamos a facer unha visita panorámica, ruas estreitas, con moitas lojas, bagacas, é moito clásico este minarete, porque aquí ya vamos a ter moita mistura tamén de religións, musulmán, entón ten minaretes, ten mezquitas, e vamos a disfrutar de unhas vistas panorámicas espectaculares da cidade de Mostar. Aquí outro slide, podemos aquí, por las ruínas, barraquiñas, barciños, realmente unha cidade moito animada na que vamos a poder visitar, vamos a facer esta paradiña, lembrando, neste día 6, Split, Medjugorje, Mostar, e chegaremos, depois de Mostar, en Dubrovnik. Aquí estábamos vendo, no interior, e já vamos a descer novamente até a costa, vamos a deixar Bosnia, e vamos a voltar a Croacia para chegar, depois de un poquinho máis de 2 horas, para chegar en Dubrovnik. Dubrovnik. Aquí estamos vendo a cidade moito coñecida, declarada Patrimonio Mundial en 1979, e no día 6, na parte da tarde chegaremos, pernoitamos, mas a visita, lógicamente, será depois, será no día 7. Sediño, acordaremos, e faremos toda a visita do centro medieval do século XIV. Vamos a incluir visita exterior da cidade e tamén o ingreso para el mosteiro franciscano, onde vamos visitar a farmacia, el mosteiro dominico, el palacio do reitor e a catedral. Entón, realmente, moito completa esta visita, no que incluso vamos a incluir os ingresos. Vamos a camiñar pela cidade de Dubrovnik, que é unha cidade realmente de conto de fadas. Incluso toda a cidade de King's Landing, de Game of Thrones, foi filmada aquí, en Dubrovnik. Para quienes gostan da serie, van a estar moito familiarizados con o lugar. E vamos a camiñar pelo Stradum, que é esta rúa que estamos vendo, a rúa principal de Dubrovnik, con esta pedra calcárea, que ten un comprimento de uns 300 metros e percorre toda a cidade bella e todo o centro histórico da cidade, que está cercada pelos muros de Dubrovnik. É moito interesante. Visitaremos, como falamos, todo o centro medieval, visitaremos el mosteiro franciscano con ingresos para o interior. Interesante el mosteiro franciscano porque ten 2 claustros. El superior, de estilo renacentista, aí está reservado para os monjes, non podemos visitar, e o inferior, que sí podemos visitar os turistas, que ten estilo románico e gótico, como estamos vendo aquí. Moito interesante. Visitaremos a farmacia. Aquí, farmacia. Por que visitamos a farmacia? Realmente é a joia da coroa do mosteiro de São Francisco. Súa farmacia. Porque é unha farmacia que ten funcionamento, comezou a traballar en 1317. É, hoxe en día, a terceira farmacia máis antiga da Europa. E é que tamén é moito famosa esta farmacia de Dubrovnik, no mosteiro de São Francisco, porque eles ten unha posao especial de receita segreda que eles falan que tira algúns anos dos seus sonos. Ficamos máis jovens. Ela é a chamada creme das rosas. Então, cualquiera de vocês que va para Dubrovnik
para a farmacia ter que comprar a crema das rosas para ficar máis jovens ainda do que já somos, sen dúbida. Farmacia, interesante. El mosteiro dominico, aquí estamos vendo el mosteiro dominico, un dos predios máis antigos de Dubrovnik, destaca sobre todo el claustro en estilo gótico que é cercado por laranjeiras, moito interesante. E visitaremos tamén el Palacio do Reitor. Aquí estamos, el palacio máis importante e representativo da historia de Dubrovnik, da cidade. Foi construído como sede de goberno e residencia do príncipe, que é o máis alto cargo político da República. Hoy en día o Palacio de Reitor abriga o Museo de Historia da cidade. E visitaremos tamén, lógicamente, a Catedral de Dubrovnik, que estamos vendo, que faz parte de todo este complexo monumental do Palacio do centro de Dubrovnik, perdón, e aquí estamos vendo a Catedral que é catedral católica, lógicamente, da Asunción da Virgen María, e que estamos vendo con ese estilo barroco. Veamos antes renacentista nas outras cidades, aquí vamos a falar de estilo barroco. E recomendamos, no tempo libre, visitar, aquí fora de programa, insisto, as murallas da cidade, que é o grande icone e orgullo da Pérola do Adriático, como é chamada Dubrovnik, a Pérola do Adriático. Aquí vamos a poder disfrutar no interior das murallas, disfrutar de vistas de tirar o fólego, dos tellados de un lado, os tellados da cidade, e do mar Adriático do outro. É moito interesante camiñar pelas murallas de Dubrovnik, interesantísimo. Moito ben. Bueno, nesto, no día 7 do noso tour, faremos toda esta visita de Dubrovnik. E depois, que vamos a facer no día 8. Ya vamos a pernoitar até o final do itinerario en Dubrovnik, porque o que vamos a facer no día 8 é visita de bate e volta Dubrovnik. Vamos a ir para Kotor. Vamos a deixar a Croacia para visitar o cuarto dos países que temos incluídos neste itinerario. Montenegro, relembro, comenzamos en Eslovenia, ya fuimos para Bosnia, ya estivemos en Croacia, ahora vamos para Montenegro. 4 países. Vamos para Kotor, unos 180 kilómetros. Vamos a partir cedo, porque aquí tenemos que hacer todo nuestro trayecto a lo largo do fiorde. Vamos a tener unas vistas espectaculares hasta llegar en Kotor. Vamos a incluso a volta para Dubrovnik, cruzamos parte do fiorde de Balsa e, lógicamente, como temos que facer este bate-volta de Kotor, atravesar o fiorde e navegar de Balsa, vamos a sair moito cedo. Normalmente esta visita, este día 8, vamos a sair aproveitando o día aproximadamente a 7 horas para llegar en Kotor e conseguir voltar até Dubrovnik, que é onde vamos a pernoitar novamente. Non pernoitamos en Kotor, pernoitamos en Dubrovnik, na Croacia. Vamos bate volta para Montenegro. Visita de día inteiro a Kotor. Aquí estamos vendo. Cidade ben interesante tamén. Unha cidade construída entre os séculos XII e XIV e podemos admirar toda a arquitectura medieval, monumentos históricos, lógicamente tamén patrimonio mundial da UNESCO. E nos, na Surlands, no noso tour regular, incluímos a visita do interior da catedral. Moito interesante tamén esta cidade de Kotor en Montenegro. Depois visitamos e voltamos para Dubrovnik. Lindo demais, lindo demais. Voltamos para Dubrovnik, pero antes de llegar en Dubrovnik faremos aquí estamos vendo todo o centro medieval, que lindo, todo pedestre. Estamos vendo, vamos a camiñar bastante neste tour. E antes de voltar para Dubrovnik, vamos facer outra paradiña na cidade de Budva. Budva, esa capital do Montenegro, que é un país realmente moito pequeno. Deixamos tempo libre, é unha paradiña visita de orientación, e esta cidade de Budva, capital de Montenegro, con paredes de pedra construídas por venecianos, moito elegantes, con estas rúas estreitas típicas da cidade medieval, e toda esta área costeira que hoy en día es un famoso resort
muito famoso, sobre todo pelas praias de areia blanca e por ter moita vida nocturna. É un exemplo moito claro, moito belo da arquitectura mediterránea. Então, antes de voltar para Dubrovnik, faremos esta paradiña en Budva para ya voltar. Aquí estamos vendo un poquinho todo o área de praia e todo o centro medieval. Están vendo que lindo destino totalmente recomendable para os nosos pasaxeiros. E ya no día 8, na parte da tarde, voltaríamos para Dubrovnik, e no día 9, do noso tour, transferado, que como sempre, ya saben, con a Surland sempre incluído, e fin dos nosos servizos. Então, realmente, están vendo un tour fantástico, visitando 4 países, toda a región do mar Adriático e dos Balcanes, Croacia, Eslovenia, Bosnia e Montenegro. Un itinerario súper recomendable. Serbia, en este caso, no se visita en este tour, porque ya ahí tendríamos que emplear máis días. E, como sempre, pues con toda a cualidade de Surland e un destino moito interesante para recomendar, para esa dica, para ese pasaxeiro que pregunta, oye, aí eu quero un destino diferente, mas quero ir para Europa, pues este tour Croacia, Eslovenia, Bosnia e Montenegro, ideal para pasaxeiro que busca, que procura outro produto diferente. Con que? Con a Surland. Por qué? 100% tranquilidade.